máis de 60 establecementos asociados que participan nesta campaña. Durante os fin de semana servirán o cocido en menús e tapas especiais, ofertarán aloxamentos e realizarán descontos e promocións nas noites de troula. Este ano, pois aparte das tapas especiais, tamén teremos táboas de embutido e racións de porco celta. Tamén realizaremos diversas actividades para animar a xente a saír á rúa. Eu namoreime da Ribeira Sacra, pois non hai moito, hai como 5 anos ou así. A primeira vez que vin debeu de ser hai 20, por aquilo de que alguén dixo, hai uns tolos que van en barco polo río e tal, fan rutas, empezaban, creo, daquela, dixo, polo río. Non sabíamos nin o que era a Ribeira Sacra. E isto quero dicir porque aínda hoxe non coñecemos, creo, ben, o que temos na terra. Ás veces, a min pásame polo menos, coñecemos máis cousas de fora que o que temos aquí. E aquí, cando empecé a descubrilo, porque unha cosa é facer unha visita un día, pero que isto é moi grande. Hai moitas cousas que facer, xa non andar a cabalo, en bicicleta, bañarse nas praias, que hai praias tamén, que a xente non o sabe. Entón, creo que nos damos a coñecer pouco. Non sei que falla, pero creo que o fallo eu, e a xente que eu coñezo, que de repente lles falas da Ribeira Sacra. Bueno, sí, hai ali uns viñedos así, nos montes e tal, pero hai moito máis. En calquer destino a gastronomía é un puntal fundamental. Moitas veces determina que un turista, un visitante, repita nun destino pois que o trataran ben no sitio, que os establecementos hostaleiros sexan de calidade, que o produto sexa de calidade, que en definitiva quedaran contentos. Eu penso que neste sentido pois Lugo e Galicia pois ten moi ben feitos os deberes, sen duda pódese mellorar, pero sí que estamos facendo ben os deberes. Que mellor que a gastronomía facer un meridaxe deste cocido que precisamente se vai facer honra neste mes cos viños da Ribeira Sacra. Eu convido a todo o mundo a que durante estes vindeiros días, se non me equivoco, entre o 9 de febreiro e o 10 de marzo, pois se vai celebrar estase cocendo, pois que se acheguen os diferentes establecementos da zona para poder probar as diferentes maneiras de poder facer este plato e ofrecer este plato, non? Eu espero que cada vez sexa maior o número de locais que participen, porque eu creo que nos beneficia a todos nesta participación e, por tanto, que sumen esta iniciativa que axuda a levar o nome da Ribeira Sacra e o nome de Monforte fora da nosa comarca.